pois calquera outra cuestión é irrelevante. Seguimos dando pulo a un sector como agroalimentario de grande importancia na nosa provincia, un dos produtos estrela que é este pan, con ese recoñecemento oficial como ningún outro, e ven aí pois a comparecencia moi carón do presidente do Consello Regulador e, por suposto, do alcalde do Concello de Cea, habituais os tres nos últimos 10-11 anos de presentación da festa. Unha festa que vai a ser un éxito porque conta con o mellor ingrediente para triunfar, que esta bolla de pan, este produto excelso da nosa gastronomía, e que vai a vivir de novo unha xornada de exaltación do mesmo, avalada polo Concello, como sempre, o primeiro gran impulsor desta festa, do seu emblema, xunto co Mosteiro do Seira, pero este podémolo disfrutar, podémolo e o disfruta moita xente gracias ao traballo de todos os panadeiros que forman parte desta indicación xeográfica.